Que aporta aos nenos e nenas a asignatura de Eonaviego? Aos nenos e as nenas axúdalles a reafirmarse, a sentir a nosa lingua como algo positivo e moi noso. As palabras que usaron as nosas xeracións anteriores non se perdan no tempo. Como padre, penso na importancia que ten para nenos e nenas a educación que parta del seu entorno próximo. Al traballar a cultura e a tradición, créanse vínculos moi guapos entre bolos e netos. Lles aporta as ferramentas necesarias para fer uso da lingua en diversas situacións da vida. Que che aportou Leonaviego na ESO e el bachiller? Estudiar a miña lingua en el bachiller aportou unha capacidade para fer proxectos audiovisuales nella. Por que che presta estudiar Eonaviego? Porque na clase falamos igual que na miña casa. Porque lemos e escribimos moitos contos. Porque aprendemos moitas cancións. Danos a oportunidade de participar en concursos que se fai e a nosa escola ya ganou nos contos premios. Porque faise teatro e pasase moito ben. Porque a asignatura de gallego asturiano aporta na súa lingua única. Porque nos ayuda a mantener nuestra lingua ya que se está utilizando en los pueblos y se está perdiendo en las ciudades. É nosa, é para ti.